Benvidos, saúdo para a mesa presidencial con tantos colaboradores e tanta participación activa en Xantar, señora consellera, a presidencia que ostenta vostede hoxe desta mesa. E eu en representación lle falo da Fundación, onde, como saben, está a Xunta de Galicia, Deputación, Concello de Ourense, Cámara de Comercio, Confederación de Empresarios. A verdade é que, para mí, como presidente da Mancomunidade Turística Terra do Barrio, que conformamos moi orgullosos de todos os concellos de Carballiño, Ribadavia ou Brasilín. É para mí un honor estar unha vez máis aquí e para todos nós por 12 anos seguidos. Creo que somos